Por la mañá houve un anuncio da xerencia desta empresa, de Navantia neste caso, na que se denunciou que estábamos que non deixábamos entrada aos seus propios traballadores no estaleiro. Quería pedir desde aquí que usen os medios que quedan usado o lunes, que os traballadores se posicionen no lado que se teñen que posicionar. Por moito uniformado que hai aquí, espero que esa xente se acorde de cando nos parou a nós para estar ese día con nós. Vale, amigo. O preacordo sinase un venres, o martes da semana seguinte aparece este cartel nas máquinas de café do Asteleiro. Non ten data, pero faise referencia a que o preacordo se sinou o venres anterior, polo tanto non hai problema para datalo. É unha nota que ven cos carimbos de Comisiones e de UGT, e ante o temor, como se fixo co convenio colectivo que se asinou sin darlle explicacións a ninguén, ante o temor a que se reproducira o mesmo sistema con respecto aos acordos do 2001, a xente e nós directamente desde as asambleas decimos: aquí a única maneira de poñer luz e taquígrafo sobre o que se está negociando é pegar un golpe na mesa. Hoxe estamos nunha empresa, aínda que este cumplindo, estamos moi ben, pero mañá nos vemos obrigados a ir buscar traballo a calquera outra empresa que o mellor non cumple. Tes que partir de cero, dunha negociación incluso moitas veces de tú a tú, na que ti tes que volver reclamar un salario digno. Aparte disso, tamén neste momento que se está anunciando unha importante carga de traballo, hai moita xente esperando poder entrar aquí dentro. Entón tamén estamos reclamando unhas condicións que señan de obrigado cumprimento para todos. Estamos traballando ahora ou vayamos a empezar a traballar cando realmente hai aquí barcos na grada.